Alumnos do CEIP Heroínas de Sálvora coñeceron a historia do Santa Isabel no Museo Municipal de Ribeira. A visita foi teatralizada e con esta iniciativa búscase achegar os máis pequenos á historia local. Esta mañá o Museo Municipal de Ribeira encheuse de curiosidade e de coñecementos. A alumnado do CEIP Heroínas de Sálvora coñeceu de forma teatralizada a historia das mulleres que levan o nome do seu centro e que rescataron os tripulantes do Santa Isabel no seu afundimento. Esta visita está marcada nunha iniciativa pensada por parte do Concello para o público infantil e para os colexios. Comezamos esta actividade das Heroínas de Sálvora para poñer en valor esta historia e para animar tamén a veciñanza a visitar o Museo Municipal. Foi unha actividade proposta polo técnico do museo, por Miguel, e demoslle para adiante porque me parece de necesidade ao final. É unha actividade na que están convidadas as escolas, estamos contactando con todas as escolas do municipio e incluso de fora para que veñan, todas con visita con reserva previa para avisar tamén a Cipriana para que nos veña a explicar que pasou ese 2 de xaneiro de 1921 cas Heroínas de Sálvora. E tamén para outras persoas que de forma particular queiran vir. Por suposto, isto tamén para adultos. A historia das Heroínas de Sálvora é para todo o pobo, non? O primeiro obxectivo é que as escolas e os seus alumnos visiten o Museo Municipal e coñezan a historia de Ribeira. Dende a infancia, temos que transmitir eses valores, nutrilos da historia do noso municipio, e despois tamén porque os pequenos son moi útiles, moi prácticos a hora de animar a veciñanza, aos seus avós, aos seus pais a visitar o Museo Municipal. Creemos que é unha peza simbólica do Concello que non está tendo as visitas que nos gustaría, para animar a veciñanza a vir máis ao museo, penso que esta actividade pode funcionar. O Museo Municipal conta cun apartado detallado da historia ribeirense, pero Alberto lamenta que non sexa un espazo moi coñecido entre a veciñanza. Ainda nos comentaban agora abaixo os compañeiros que había algunha persoa que, ao falarlles de que iba a haber isto, non sabía que Ribeira tiña un museo, pero como é posible, non? O Museo Municipal está aberto tamén as fins de semana, non sabemos se algo tamén xeracional, ou mellor, que a xente, aínda que vexa este espazo, esta instalación, non se atreve como a entrar, e por iso penso que a través das escolas que sí que é unha ferramenta moi útil, non? Penso que a xente da miña xeración sí que xa o leva de outra maneira. Eu mesma visitei o museo moito antes de ser concelleira de Cultura, un día camiñando por aquí vin a instalación e entrei, pero creo que a veces fai como unha barreira mental que de alguna forma impide a xente a vir e a normalizar esta instalación. Na que non só se garda parte da historia vencellada ao fundimento do Santa Isabel e as Heroínas de Sálvora, senón que conta con máis detalles por descubrir. No piso de arriba temos unha exposición de traxes que fixeron no seu día as amas de casa e foron recopilando. Están nunhas vitrinas moi grandes, hai un montón de traxes galegos e de feito facemos tamén algunhas xornadas cos coles da interpretación deses traxes. Fan tamén cancións e demais, farase máis ao longo da primavera, máis entrada a primavera, xa o fixeron o ano pasado e tamén está moi divertida, pero esa sí que xa máis orientada ás escolas porque é máis infantil, por así dicilo. Ademais, este espazo será sede de futuros actos impulsados polo Concello de Ribeira. Cada cousiña facendo aquí no museo co tema do mar. Agora estamos das Heroínas de Sálvora, tamén estamos agora facer o día 18 de abril, que vamos a facer o día da Muller do Mar, que tamén se vai a celebrar aquí. Este ano vai ser o homenaje ás redeiras, e vai ser aquí tamén o mismo, que cada non verles. Para poder acudir ao Museo Municipal de Ribeira e gozar dunha visita teatralizada, é preciso inscribirse chamando o 981 87 3595 ou mandando un correo electrónico a museo@ribeira.gal.